Primeiro aviso ao portavoz socialista. É unha cuestión de orden, segundo alcalde. aviso. O que non pode... Terceiro aviso. Por Por favor, abandone o pleno. A polémica por ese momento no que se producía a expulsión do vociro do PSDG de Poio segue dando que falar. Esta mañá foi o propio Gregorio Agís o que comparecía para criticar a decisión do alcalde popular. Creemos que non hai justificación algunha, que é un abuso de autoridade, creemos que responde a un nerviosismo evidente. O socialista insiste en que el tiña dereito a intervir e que foi o alcalde o que non cumpriu as normas que rexen o pleno. Creemos que a acción do alcalde está completamente injustificada, non responde ao reglamento, non responde a lei de bases que regula o funcionamento do pleno e creemos que como presidente do pleno se excedeu nas súas competencias. É dicir, non pode ser, é imposible que haya tres advertencias en 5 segundos. Unhas críticas que Moldes rexeita. Preguntado por Canal Rías Baixas, o rexedor di que as faltas de respecto, insultos e interrupción son habituais por parte do concelleiro socialista. Eu como alcalde, o que está claro que é o que menos lle gusta ter que invitar a abandonar a calquer concelleiro o salón de plenos. Pero repito, o que non llevamos a consentir o portavoz do Partido Socialista é que de forma sistemática falte o respeto tanto aos concelleiros, nas comisións, nos plenos, e eu creo que debe de reflexionar. Cando estábamos na oposición, por moita oposición intensa que fixemos, respetábamos as quendas cando nos tocaba e cando o alcalde nos mandaba calar, pois tiñamos que calar e punto. Pero os socialistas van un paso máis alá nesta polémica e avanzan que van tomar medidas para exixir que a súa labor de oposición se poida cumprir. Medidas de exixir que o cumprimento da legalidade, vamos a adoptar medidas precisamente para garantir que a nosa labor de oposición se poida desenvolver con normalidade. Recurriremos ao Defensor do Pobo, recurriremos ás instancias necesarias para garantir a nosa labor de oposición. E Agís aproveita tamén para cargar contra o goberno popular acusando de escuro e pouco transparente. El decía que non había emitido nunca ninguna resolución negando información. Aquí temos dúas resolucións donde nos nega o acceso a simplemente un informe da policía, en referencia á problemática que hai na policía coa quenda de tarde, por tanto, desmentir esa atitude do alcalde, esa afirmación tan taxante, e vemos como realmente si se nos nega información, temos numerosos requerimentos de documentación pendientes que non se nos dan traslado, moitas se dan traslado moi tarde, despois de moito insistir. O alcalde asegura que iso non é así e responde lembrando que o anterior goberno local foi o único que asinou ata 3 decretos para que a oposición non puidese acceder á información.